Xa estamos en directo en YouTube. Cando queira, alcalde. Pois moi bon día, benvidos ao pleno extraordinario que temos hoxe como base fundamental aprobar definitivamente os orzamentos do ano 2020. Saudamos a toda a xente que nos está seguindo a través do streaming e, por tanto, señan benvidos tamén. Bueno, vamos a comenzar co primeiro punto, que é a aprobación da ata da sesión anterior, que se refire a ata do pleno do sorteo das mesas electorais. Votos a alguna cuestión que queiran dicir ou se non votámosla, pois, favorablemente por forma unánime. Non hai nada, entonces consideramos que vai aprobada por unanimidade. O segundo punto é o expediente de aprobación do orzamento correspondente ao ano 2020. Unha vez transcurridos todos os prazos para facer algún tipo de reclamación ou alegacións, pois, bueno, a nivel xeral non houve ninguna reclamación, somente houve unha por parte do Partido Popular, que considera que se debera incluir, e así consideramos tamén todos, eu penso que esa reclamación pudese facer dunha maneira normal, de confianza institucional, como quedara a ser desde cualquier concejal, cualquiera de nós, puido, bueno, pues, advertir desto, pero quero dicir que se fixe unha reclamación formal, é o único que ocorreu, con vistas a dúas circunstancias. Unha delas, que se incorporara a memoria do alcalde o expediente, é un documento que xa está incorporado, que se pode facer ahora na aprobación final, na aprobación definitiva, e outra petición que se facía era que se retraera esta cuestión para volver a votar os orzamentos de forma inicial. Ben, eso é unha cuestión que xa tamén penso que no propia proposta de ditame que se falou outro día na comisión informativa, pois penso que quedou bastante aclarado. Como esta é unha iniciativa, por resto xa digo que non houve para nada ninguna alegación de ningún tipo, ni institucional, ni local, ni sindical, ni veciño. Por tanto, como esta é única, pois, bueno, doulle a pasarlle a palabra ao señor Rocco para que manifeste a súa justificación e debatimos un pouco este punto. Así que, señor Rocco, cando queira. Sí, moitas gracias, señor alcalde. A reclamación foi normal, seguindo os seus cauces legalmente establecidos. Pero imos comenzar pola comisión informativa do pasado martes. Na mesma, vostede culpou, de algún xeito, ao Grupo Municipal Popular de ter que debater a reclamación presentada neste pleno e mesmo dixo que o retraso na aprobación definitiva do presuposto tamén é culpa do Grupo Municipal Popular. E nós preguntámonos, a vostede non lle cae a cara de vergonha cando afirma iso? Porque vostede, dende a Constitución da Corporación, tivo tempo sobrado a elaborar os presupostos de forma axeitada e aprobados. Tanto como a 6 meses. Non culpe a ninguén, porque só é responsabilidade súa. Ademais, estamos, de algún xeito, a facerlle un favor. Fíxese. Se chegan a aprobarse definitivamente os presupostos sen a memoria explicativa da alcaldía, quen ten que elaborar vostede serían susceptibles de recurso judicial. E o máis probable é que os presupostos fosen anulados, ou, cando menos, suspendidos na súa aplicación, porque a non existencia do expediente dun documento obrigatorio como a memoria explicativa da alcaldía invalidaría tal aprobación definitiva. De feito, vostede asina a memoria explicativa o pasado venres, día 10, do presente mes de xullo, con moito tempo de retraso. Se vostede leu o informe conxunto que elaboran tanto Secretaría como Intervención para este pleno, darase de conta e dan un bo tirón de orellas. Repase o seu derradeiro parágrafo antes da conclusión final. Se non o leu, recordámoslo nós. A luz da referida xurisprudencia, concordante coa doutrina maioritaria nesta cuestión, a inexistencia da memoria de alcaldía no expediente do orzamento xeral municipal no momento da súa aprobación inicial é unha vulneración do procedimento establecido e debe ser reprochado ao responsable da súa formación, é dicir, vostede, ao poder supoñer unha vulneración dos dereitos dos representantes dos veciños, é dicir, o resto de concelleiros. Por outra banda, non é nosa intención entrar a debater de novo os presupostos. A nosa postura xa quedou clara sobradamente no anterior pleno do 4 de xullo, porque vostede, co apoio de outros grupos desta corporación, aprobou o orzamento máis
represivo dos últimos anos. Pero si hai algo que nos gustaría dicir. Vostede está a pedir axudas extraordinarias para o tecido socioeconómico da nosa localidade. Nos parece moi ben e que agardamos que todas as administracións se mollen e non só a Xunta, non contempla ningún tipo de subvención para as familias, autónomos ou PEMES abatidos pola crise xerada pola COVID-19, agasas incluídas no plan único. E que se saiba, a 4 meses, dende o comezo do estado de alarma, vostede non concedeu ninguna soa axuda, nin aprobou ningún aprazamento de pago. Serva como exemplo os caleiros, que saen a pagar polas terrazas como se estivesen traballando con normalidade todos estes meses. Mesmo algún se ten queixado públicamente na prensa. Moitas gracias, señor alcalde. Moi ben, moitas gracias. Señor Mario, quere comunicar algo? Mario. Sí, sí, ben. Perdón. Evidentemente o informe de Secretaría é claro. Nós, evidentemente, visto o procedimento que hai que seguir, non vamos a modificar o noso voto. Simplemente queremos recordar ou sinalar que, evidentemente, a alegación do Partido Popular é totalmente lexítima, sexa polos causas que sexa, según se indicou no propio informe da Secretaría. Simplemente indicar que na alegación do Partido Popular, no seu punto 4, que di que a memoria subscrita polo alcalde foi presentada como documentación básica en todas as aprobacións orzamentarias previas levadas a cabo polo Pleno do Concello de Burela en anos anteriores. Simplemente queremos matizar que, bueno, isto non é de todo certo, porque revisando a documentación de todos os orzamentos de todos estes últimos anos, polo menos dende que eu son concelleiro, na documentación sobre os orzamentos da anualidade de 2014, naquela época gobernara o Partido Popular, non se presentaba memoria tampouco de alcaldía. E os orzamentos saíron adiante. Só puntualizar iso, que realmente non é todo certo o que se dirá. Aparte, recordo ben, porque foi o meu segundo pleno como concelleiro, o cual aparte faime sentir moi maior, porque xa fai 7 anos daquela. Recordo perfectamente que se convocara o pleno o 26 de decembro para aprobar os orzamentos, non? E efectivamente non se incluía a memoria da alcaldía. E nós, un pouco, como xa dixemos, non vamos a cambiar o sentido do voto, é un pouco por construir, volvimos a revisar algunhas cousas para matizar sobre os orzamentos. Bueno, aproveitando esta situación na que ahora se procede á aprobación definitiva do orzamento, queremos facer unha proposta ao alcalde, que non é vinculante, evidentemente, co que se aproba aquí, é que vimos que a taxa que se cobra pola colocación de terrazas leva unha partida menor que en anos anteriores, uns 3.000 euros, e na liquidación de 2019 executáronse uns 5.000 sobre 11.000 que había orzamentados. E tendo en conta que o goberno publicou que axudaría a hostelería e daría flexibilidade con respecto á colocación de terrazas, creemos que a mellor forma, como ainda se agarda polas axudas ao sector comercial, é que a eses hostaleiros, a eses locais de hostelería, se lles devolva o importe desa taxa da colocación de terrazas, os que a solicitaron, porque están no momento nos que están tendo unha baixada moi grande de produción, digamos, de ventas. Os que están abertos están con limitacións e moitos están cerrados. Entón, creemos que a mellor forma que ten o Concello de axudar aos hostaleiros neste momento é devolverlles a taxa por ocupación da vía pública con terrazas. Constanos, según a documentación da Xunta do Goberno, que xa se fixo nalgún caso, entón non xusta que se faga con todos, e a parte, como vemos nos datos sobre o orzamento e a liquidación, non lle supón ao Goberno, ao Concello un importe moi grande para as arcas municipais, non? Entón, queremos que se pode ser devolta esa taxa. E logo, estes días, según algúns veciños que se dirixiron a nós, e que xa se teñen dirixido a nós noutros momentos, tamén nos gustaría fazer a proposta, no mesmo sentido, sobre a taxa de bodas civís, porque tamén comprobamos na liquidación que había orzamentados 700 euros en 2019 e se executaron 200, e tendo en conta que a taxa son 100 euros, pois tamén se podría, digamos, eliminar esa taxa. Referimos tamén a estas dúas taxas porque sabemos que son sobre as que o Concello ten todo o poder e pode, efectivamente, derogalas. Sobre o resto é máis complicado porque hai normativa superior, non? E, pois, o que falaba da taxa sobre as bodas civís,
o que nos chega dos veciños é que non se casan no Concello porque non queren pagar 100 euros. Así, é o que nos din. Que a xente non executa, o sea, digamos, pide ese servicio, non faz levar a cabo ese servizo do Concello porque non queren pagar 100 euros porque sabes cando poden fazer no registro civil de forma gratuita, non? Entón, nós propoñemos que ou se elimine a taxa ou se rebaixe de considerablemente porque seña máis atractiva para os... É unha proposta que facemos, aproveitando que estamos aquí e que se aproba definitivamente os orzamentos. Nada máis, evidentemente, como dixen, segundo o que di o informe de Secretaría, que é moi claro, está moi ben feito, nós non dudamos dos servizos técnicos municipais, pois non cambiamos o noso voto e ímonos a abster. Moitas gracias. Pois moitas gracias, don Mario. Bueno, escoitando o Partido Popular na súa xustificación, eu penso que aquí deberá haber unha certa confianza institucional. Bueno, é certo que faltaba ese documento, como ben acaba de decir o señor Mario, non é a primeira vez, que nosotros, polo menos, na aprobación definitiva sí que vai aí, xa se tiña controlado este aspecto, pero evidentemente digo que faltou un pouco de confianza institucional porque isto puido reclamarse dunha maneira, bueno, xa digo, de confianza institucional, falando cas partes, falando cos técnicos para a súa incorporación, que así se fixo se ve. Claro, isto trae como consecuencia que realmente o que importa é chamar a atención con cualquier circunstancia, como pode ser, pues, non aportar no momento dado un documento administrativo, é unha cuestión que sí que había que incorporar, lóxicamente, pero que moitas veces ocurre na administración e en outros lugares, de que se falta algo, pues hai unha reclamación e entonces colócase onde hai que colocarlo. Tiene que formar parte ese documento no expediente, claro que ten que formar parte, pero a eso está a aprobación definitiva e hai tempo para facelo. O que non é de recibo, non se entende ben, que se queira dañar unha institución como é o Concello de Burela a través da prensa e dicindo barbaridades como que se fixo algo gravísimo que dá lugar a pensar que aquí fixemos algo que é irreversible, que non se pode solucionar, e iso non é así. Hai que ter cuidado con estas cousas porque non é porque dañar a institución, ni moito menos, nin dañar quen forma parte dela. Eu penso que hai que ter cuidado moito. E despois, outra cousa que parece que tamén está orientada a retrasar o máximo posible o que é a aplicación dos orzamentos é que ustedes dicían que había que retraer, volver a facer a aprobación inicial, sendo as consecuencias pues, perfectamente deducibles do que podía ocurrir. Eso é retrasar moito a aplicación do orzamento e hai unha cuestión que deberán ustedes ser coherentes. Se están reclamando axudas para o tecido comercial e para os autónomos, evidentemente, ter que volver a retrasar a aplicación dos orzamentos retrasaría, como non, as axudas aos autónomos e aos comerciantes. Dice usted que non se foi nada no orzamento sobre estas axudas. Realmente iban a partida inicial, porque naquele momento non tiñamos a liquidación, ni sabíamos quanto iba a haber de liquidación, sí que puxemos algo, puxemos 25.000 euros para facernos fronte, por lo menos, unha mínima axuda para xa se vería como se iba a sacar para os... Pero si, por lo menos, había unhas 25.000. O sea, que de que non había nada non é certo. Témoslo comentado 1000 veces de que unha vez aprobada a liquidación que se iba a incorporar un capital que vexamos a suficiencia para, por lo menos, atender aquelas necesidades máis urgentes dos comerciantes e autónomos e vamos a subir, xa lle podo dicir que van ser 120.000 euros os que vamos a subir para estas cuestións. Por tanto, por un lado, fixose, penso eu, unha mala imaxe do que é a cuestión institucional a través de facer unha cualificación e calificación de moi grave respecto de non incorporar un documento a un expediente que se veu claramente que sí que se pode facer e despois tratar de retrasar a aplicación dos orzamentos cas consecuencias derivadas que podía traer. Así que vamos a subsanar isto, xa se dice na proposta do dictamen, donde sí se aproba o que é normal, que ten que formar parte do expediente, e sí que nos aproba que se volva a retraer, como é normal, tamén a aprobación inicial. Bueno, non sei que pasou, desapareceme, agora está. Con respecto ao que di o señor Mario, hai dúas cuestións que estamos mirando, unha delas é o cambio e a normativa sobre terrazas en Burela. Iso é unha cuestión que hai que aplicar. Hai que aplicala, lóxicamente, cando se aproben, eso farémoslo posiblemente, xa lo digo, no mes de novembro, onde se traballa toda a cuestión das tasas, dos precios públicos, o que van a subir, o que van a baixar, como se vai a facer con todo isto. Pois aproveitaremos a circunstancia tamén
para traballar todo este tempo para facer unha regulamentación sobre as terrazas e outras cousas que hai que facer no Concello de Burela e posiblemente pois, hai que ir adaptándose ás novas realidades. Con respecto ás bodas civis, nosotros non inventamos esa tasa. Bueno, é fácil que hoxe mesmo, tal como están as circunstancias, que 100 euros sexa motivo de ir ao xulgado e cambiar radicalmente pois, o interés por facer as bodas civis nos concellos, pode ser. É certo que desde hai unha temporada moi grande xa aquí no Concello, pois non se celebraron bodas civis, pode ser esa causa, poden ser outras de carácter social, eso xa non o sei. Pero bueno, non temos ningún inconvinte en facilitar esta labor, é certo que tampouco hai ningún problema en sustituir ou abaratar ou cambiar ou sacarla radicalmente o que é esa tasa para as bodas civis. Eso xa se tratará, como é normal, nese pleno para onde se van a facer unha valoración e un estudio e un análisis de todo o que está acometendo ahora con respecto a tasas e a precios públicos. Así que, bueno, si nos teñen máis nada que dicir, pasamos á aprobación deste punto. Señor Rocco. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Con respecto ao que dixo o señor Pillado, relativo ao ano 2014, o que quer que lle diga, iso, baixo o noso punto de vista, denota unha falta de celo na labor de fiscalización da acción do goberno daquel ano, por parte dos grupos que naquele momento formaban parte da oposición. Se non se fixo esa advertencia. Se houbera algunha reclamación posterior, houbera sucedido o que lle expliquei anteriormente. No tocante ao que dixo o señor alcalde, bueno, o único que daña a esta institución é vostede, señor alcalde, ou non cumplir co seu traballo. Se yo dixen na comisión informativa, nós avisamos antes de que fora ao pleno ao Departamento de Intervención e ao Departamento de Secretaría telefónicamente para que se subsanara ese erro. Despois advertimos no propio pleno que vostede non fixo caso. Nós seguimos os cauces legales, simplemente. O retraso provoca vostede. O retraso provoca vostede. 6 meses para presentar os orzamentos dentro do pleno de Constitución. 6 meses. Presenta os mal. 6 meses. Na comisión informativa deste pasado martes debo entender que o Grupo Municipal Popular tiña algún tipo de responsabilidade neste asunto, por non haber avisado de algo que vostede xa debería saber. De feito, indicounos, tal e como acaba de dicir agora, que non era preciso sacalo na prensa. Con avisalo a vostede por detrás era suficiente. E non había ser. É o que nos faltaba. Este grupo lle tivera que pedir a vostede permiso para ver o que pode sacar ou non en prensa. Sobre todo para denunciar esta irregularidade. Manifesta que, polo que podemos comprobar, vostede non tiña intención de corrixir. Lembramos que vostede publicou a memoria da alcaldía, ou redactouna, ou redactaron, non sei, o 10 de xullo, é dicir, o pasado venres. Pero fíxese, nós avisámoslo, non só no pasado pleno. Para redondear a xogada, agora vostede somete no mesmo punto da orde do día a aprobación da reclamación presentada polo Grupo Municipal Popular e a aprobación do orzamento. Mire se está espabilado, que se o Grupo Municipal Popular vota a favor da reclamación que presentamos, estamos a votar a favor, ao mesmo tempo, o orzamento máis represivo dos últimos anos. Repito, o máis represivo dos últimos anos. Pola contra, se votamos en contra do orzamento, tal foi a postura no pasado pleno, estamos a votar en contra da nosa reclamación. Que saída nos deixa vostede? A que habitualmente toma o outro grupo desta corporación, a abstención. Non nos queda outra salida. Hai que recoñecerlo, señor Llano, como alcalde, entendendo como tal un bo organizador, un bo xestor, vostede saca un cero, Agora ben, como o clásico pícaro, entendendo como tal a un pillo espabilado, vostede ten un notable alto. Hai que recoñecerlo. Se empregara vostede esa actitude para traballar por Burela, se deixara desas formas soberbias que demostra cando a xente non lle quere bailar a auga, como vostede di, tal e como xa denunciaron públicamente varios colectivos, canto mellor non lle iría ao noso povo, señor alcalde. Moitas gracias. Nada, moi ben.
Home, eu non sei, pero escritando a usted, quita confianza, quita confianza, porque eu penso que deben estar ustedes máis preocupados en ofrecer cousas, en apoiar en aquilo, porque aquí estamos traballando estes días que a pandemia usted non lle vi ningún movimento, non lle vi nada que realmente calmara ou dera confianza ou se vira que estaban con iniciativas que mereceran a pena para beneficiar ao pueblo. Nosotros non temos outro objetivo máis que facer dentro das nosas posibilidades o mellor para Burela, o mellor para a veciñanza, eso é así. Meterse nunha cuestión administrativa, o único propósito de facer oposición, a sacar na presa como sacaron eso, penso que reduce moito a confianza que pode dar usted como administrador. Evidentemente, isto fíxose da mellor maneira posible, penso que está perfectamente justificado que se pode incorporar agora o expediente o informe da alcaldía. Aí está baseado, non sei se non careceron para nada dos documentos suficientes como para poder criticar ou valorar os orzamentos. E diga vostede que son os orzamentos máis negativos, non? Que hai, bueno, de toda a historia do Concello, xa indica que, ou non sei. Non sei como ve os teus históricos, qual é a súa valoración, pero quero que sepa unha cousa. Desde que estamos nosotros no Concello, a cuestión económica mellorou sustancialmente, pero unha barbaridade. Nunca na historia do Concello de Burela tuvo a economía como está agora. O sea, que non nos veña dicindo que nos orzamentos ou qualquer outra cousa non están facendo as cousas ben, porque sí que están facendo moi ben, ademais. Eu penso que estamos facéndolle unha cuestión ao Concello de Burela de tal maneira que ahora mesmo ten garantía económica, ten garantía de funcionalidade. Estamos atendendo a moitos servicios que ni siquiera son propios, pero estamos atendendo ben. Estamos facendo da mellor maneira posible. O que vexo eu é que, claro, hai que facer o máximo posible, tanto aquí na institución como fora da institución, para limar e facer todo aquilo que reste credibilidade ao equipo de goberno. Pero eso non se fai a través dunha posición como usted está facendo, señor Rouco. A mellor maneira é que usted tuvera a capacidade suficiente para presentar unha alternativa que realmente merecerá a pena ver a confianza dos vecinos de Burela, e penso que cada vez ven menos confianza en vostede. Tamén yo digo así. Así que vamos a proceder á votación dos orzamentos. Don Mario, venga. Sí, simplemente para puntualizar, está moi ben que sobre a taxa das terrazas, está moi ben que a queira regularizar ou normalizar ou modificar de alguma maneira para que se xusto máis, pero nós só que nos referimos a que agora que houve moitos, incluso houve locais que fixeron ou instalaron unha terraza de novo, e outros que ampliaron, e bueno, que intentaron para un pouco contrarrestar a situación que tiñan, que se lles procedeu a pasar a taxa, que se lles devolva, porque aparte nos conta, según a documentación dunha xunta do goberno local, que algún local xa se lle fixo. Simplemente iso, que aparte de modificala cando toque en novembro, efectivamente, que se aos propietarios que solicitaron esa taxa, que se lles devolva, porque así é unha forma de axudar. Simplemente iso. Vale, moitas gracias. Xa miraremos de todas maneiras. Eu quero dicir que no seu conxunto tratamos de beneficiar dentro das nosas posibilidades a todos os comerciantes, sexan hostaleiros ou non, porque hai moita xente que de outras tendas ou de outros negocios que tamén está de unha maneira bastante máis agora, non? Tal como estamos nesas circunstancias que tomamos as últimas 2 semanas. Vamos a miralo, eso é certo. Vamos a ver como se pode artellar unha fórmula para beneficiar ao conxunto e tamén as terrazas en especificamente. Bueno, nosotros vamos ahora a aportar esas axudas que espero que sirvan tamén para minimizar o impacto económico en moitos asuntos e tamén a xente que fixo inversións en terrazas. Vamos a ver se as bases xa están culminadas, a ver se procedemos agora, unha vez aprobados os orzamentos, o antes posible para facelles esas axudas. Xa digo que son uns 120.000 euros que se van a repartir en todas as peticións que se pagan, documentadas e justificadas, e tamén penso que é unha boa iniciativa a través deste medio. E despois hai que, claro, pensar a ver como podemos facer de como se pode artellar unha solución con respecto ao que dice usted, o máis inmediato, que é o investimento en terrazas, en cobro de terrazas, e, bueno, xa miraremos a ver como podemos facer, xa estudiaremos o tema cos técnicos e a ver como se pode beneficiar no seu conxunto a todo o mundo, Así que, ben, vamos a ter eso en conta e vamos logo a proceder a votación a favor dos orzamentos, o orzamento xa definitivo, aprobación definitiva dos orzamentos para o ano 2020. Votos a favor?
Vamos todos. Cantos hai, señor secretario? 2, 3, 6 votos a favor. 6, non? Sí, es que teño apuntado. Está. Sí. Ben, votos en contra. Ben, abstencións. Vale, pois moitas gracias. Ben, entón quedan aprobados os orzamentos para este ano. O seguinte punto, que é o punto número 3, que se refire a subvención solicitada a outras administracións, xa comentamos o outro día na comisión informativa do problema que había, que era un erro detectado nunha colocación dunha cifra. Non é que se variara para nada, sencillamente foi un díxito que se cambiou. Bueno, como este punto non estaba incluído, en que temos falado o outro día na comisión informativa de que se iba a traer ao pleno, pois temos que incluílo, temos que votar a inclusión deste punto. Hai algunha pega para incluílo na orden do día? Ben, entonces incluímoslo na orden do día. Doulle o paso ao señor secretario, máis que nada, para que aclare onde estaba o erro, susanámoslo e xa está. Señor secretario, cando queira. Hola. O erro prodúcese no importe do programa COVID 2019, que a cifra que aparecía eran 83.014,34 e a cifra correcta eran 83.012,34. Exacto, unha cifra de 2 euros a maiores que aparecía no acordo. A maiores tamén modifiquei algún erro de carácter, digamos, gramatical, non gramatical, senón que había diferencias coa memoria, pero referido, por exemplo, no programa Protección Civil, na memoria aparecía de Protección Civil ou viceversa. Cuestións menores para adaptar o máximo posible á memoria que non puxera ningún tipo de perdas da Deputación. Simplemente eso. Ben, moitas gracias. Hai algún comentario a facer sobre isto? Ou sencillamente aprobamos? Sí, señor Rouco. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Nada, antes de facer un comentario sobre este punto, dúas aclaracións. A memoria selectiva que ten vostede é asombrosa. Asombrosa, O Grupo Municipal Popular, nas primeiras semanas da pandemia, registrou 17 iniciativas claras e concisas. 17. Acaba de dicir vostede no punto anterior que non presentamos ningunha alternativa. Con respecto ao orzamento, que vostede di que non sabe de onde sacamos que é o máis represivo dos últimos anos, non dixen da historia, dos últimos anos. Máis de 140.000 euros, subida de máis de 140.000 euros en tasas e impostos, e baixada de máis de 130.000 euros en subvencións e investimentos reais, é dicir, obras. Vale? Espero que quede claro, por se non se enterou o outro día. E no correspondente a este punto, ao Grupo Municipal Popular parecelle, a diferencia do caso anterior, un erro entendible e asumible. En ese sentido non temos moito máis que engadir. Moitas gracias, señor alcalde. Moitas gracias. Señor Rouco, ten que acostumbrarse a ceñirse ao punto, porque se estamos falando cada vez que hai unha ocasión, vamos diversificando, vamos acordeime agora, vou dicir a isto que non lle dixo nada. Bueno, hai que ceñirse ao punto e nada máis. Bueno, pois entón aprobamos o que é a ratificación e xa se manda a cuestión ratificada o que é a Diputación para que teñan isto en conta para a súa aprobación xa definitiva, que tuveran en conta, que non creo que tuveran moito problema en este aspecto. Así que votamos a favor en incluir esa ratificación. Votos a favor da inclusión. Ben, abstencións? Perfecto, ben, pois entón xa queda ratificada. Bueno, pois non habendo máis asunto que tratar, levantamos a sesión. Moitas gracias e bo día. Moitas gracias, paramos grabación e transmisión. Moi ben, perfecto. Vale, xa está, vale, xa estamos fora. Gracias, chicos, Vale, hasta logo. gracias. Hasta logo.